Buenas tardes, bienvenidos de nuevo a esta cuarta y última sesión del ciclo que hemos denominado La Biblioteca de. Como ya sabéis, hemos invitado a un periodista, escritor, a una crítica literaria, a un librero, y hoy, para completar el póker, vamos a conversar con un profesor. Nos parecía una parte fundamental para abordar el mundo de los libros y enseguida pensé en Salvador. Confío que va a resultar clarificador y muy interesante. Licenciado en Filología Hispánica, desempeña labores de docencia en el Instituto de Rodeira en Cangas, antes también en el Instituto María Soliño de Cangas. Fundador del Club de Ajedrez en 1987, donde desempeñó durante muchos años una gran labor de divulgación y participación en un buen número de torneos. Ha publicado una gran variedad de artículos en revistas como Adra, Cadernos de Fraseología Galega y la Tabla Redonda Anuario de Estudios Torrentinos. Finalmente, destacar su tesis doctoral Manuel Rivas e o cine, donde fue calificada como sobresaliente cum laude, en torno a la obra literaria de Manuel Rivas y su adaptación al cine. Gracias, Salvador, por venir y todo tuyo. Bueno, pois moitas grazas a... Se escoita ben? Sí. Bueno, pois moitas grazas a José Ramón por convidarme a participar, a biblioteca, o concello, as institucións que fixeron posible estas charlas, e a vos, porque realmente, pois, para min é moi importante non atoparme só aquí e sentirme acompañado. Por eso que quería empezar con dúas pequenas matizacións que me gustaría expresar. Estou un pouco nervioso, pero espero que me pase. A primeira é sobre a palabra profesor. Claro, a palabra profesor, eu son profesor e aceptei vir aquí como docente, evidentemente, e en eso estou, pero na sala hai moitos outros docentes moito máis calificados que a min para falar do ensino e polo tanto me dá así un pouco de ata de pudor, non? Ademais, a palabra profesor normalmente se asimila a palabra experto. Cando nunha entrevista de prensa se chama a un profesor, non sei, o catedrático de estrutura económica da universidade de non se sabe onde. Este é un experto no tema en que va a comentar, e eu teño que decir que non son un experto en literatura. Non. Cando dou clases de literatura universal, lles digo aos meus alumnos o primeiro día de clase que lamentablemente teño que confesar que eu non me leí todos os libros que aparecen referenciados no libro de texto. É así. E ás veces me pelexo con o meu compañero de religión que me di que lles explico a rapaces algunhas cousas da Biblia que non están actualizadas, que non están ben, que eso xa está superado, e lle digo, e supoño que se veñen os expertos en Shakespeare me dirán exactamente o mesmo sobre Shakespeare, e xa non digo os cervantistas, o sea, non, eu son un profesor de literatura que sabe algunhas cousas sobre literatura, pero non son experto en ninguna obra literaria, ni siquiera na de Manuel Rivas, que estudiei máis a fondo. Entón, que quería expresar isto, non? É que casi veño a falar máis como lector que como profesor. E me gustaría que vira desas miñas palabras como eso. E como consecuencia desta idea inicial, me gustaría que se tedes algunha pregunta, algún comentario, algunha apreciación que facer no medio da charla, interrumpades con total liberdade. E compartide con nós o que pensades. Porque, fixadevos, é moito máis fácil que todos aprendamos de todos que todos aprendades de min. É moito máis fácil, simplemente porque o coñecemento dunha persoa sempre é limitado. Entón, isto quería explicarlo así de principio, ¿no? Vamos a cuestionar. Vamos a cuestionar. Muy bien. La primera pregunta es común a la que hice a los cuatro, en este caso a ti, y tiene que ver con el libro como fetiche. ¿Eres tú un fetichista del libro o te pasa como a mí, que me molesta mucho esta postura? Ya sé que sí, que tienes cariño a los libros, yo también, pero es la figura de... Si vais a ser 5 preguntas, pues sí. La figura del libro como fetiche, ¿no? Como hay muchas personas que compran muchos libros, los ponen en los estantes en casa, pero no los leen. Sí. Bueno, todos os libros que hai na miña casa foron leídos, todos, sin excepción, porque adiantándose a resposta a unha pregunta que adoitas facer, eu non son a típica persoa que non é capaz de deixar un libro na metade. Non considero que isto sexa virtuoso, considero que isto é un erro.
Se non che gusta un libro, non debes seguir con el. Pero eu non son capaz. Me sinto como culpable e non son capaz de abandonarlo. Confeso que algunha vez esta perseverancia me levou a disfrutar de obras que de outra maneira non gozaría. Pero tamén é verdade que moitas veces acabei atragantándome con obras que se as deixase o mellor volvería sobre elas máis tarde, non? A palabra fetichismo ten unhas connotacións pexorativas dende o principio, non? Porque que é o fetichismo? É o amor desmesurado cara aos obxetos, se vemos a primeira definición, ou ben aquela definición que ten que ver coa excitación sexual. Claro, en sí mesmo o fetichismo é algo perverso, e por tanto eu non me considero un fetichista nesse sentido. Pero sí é verdade que eu quero os libros, e quero os libros polo seu contido, pero tamén os libros como obxeto. Por qué? Porque dentro deles, en eles, está a memoria de unha persoa que me recomendou, a memoria dunha persoa que compartín unha parte dese libro, a emoción dunha frase que leín nun momento determinado, a paisaxe onde a leín, o lugar onde o merquei, todo eso vai asociado a ese obxeto. E, por lo tanto, eu si teño un cariño especial por eses libros. E quería pedirlle os libros que truxen aquí os libros e pedirlle os libros que falasen por min. Vou ser breve, non vou ler todo o que tiña previsto porque senón non acabo, non? Pero a literatura se defende a sí mesma, di un cerebradaxio, non? Pero por eso vou deixar que se defenda. Isto é un texto de, bueno, o meu inglés é fatal, non? De Helen Hanff, 84 Charing Cross Road, ou como se pronuncia. Y di así: los libros llegaron bien y el de Stevenson es tan bello que hasta bochorna un poco a mis estanterías hechas con cajas de naranjas. Casi temo tocar esas páginas de tacto tan suave que semejan de pergamino y de un fuerte color crema, acostumbrada al blanco apagado y a las cubiertas de cartón rígido de los libros americanos. Jamás supuse que un libro así pudiera proporcionar un placer tan gozoso al sentido del tacto. Esto é casi fetichismo, pero é unha experiencia maravillosa. Non o vou ler, pero hai un conto de Cunqueiro que me encanta, que é a historia de Figueiras de Bouzal. Figueiras de Bouzal era un individuo que se dedicaba a pleitear, toda a súa vida estaba pleiteando. Entón o home, na hora da morte, estaba ali medio agonizando, e entón lle pediu a súa familia que, por favor, lle metese na caixa de defuntos un código civil, porque se tiña que pleitear no outro mundo, entón podía dar a caixa. Bueno, total que eu, como son moi bromista con esta historia, outro día falando coa miña irmá, lle digo: mira, o día que morra me dá igual que fagades ou non fagades funeral, isto me dá casi igual, porque me dá igual que me incineredes ou que me enterredes, me dá igual. Me dá igual que me tiredes ao aire ou me metades nun nicho, me dá igual. Pero metedeme un libro na caixa, a ver se me entreteño un pouco, non? O mellor isto tamén é fetichismo, comprendes? Pero é ese amor polo libro e polo contido do libro, non como un adorno estéril e sin ninguna outra función. Vamos a remontarnos al principio, a la primera infancia. ¿Recuerdas algún libro o cuento que te deslumbró de niño o te cuesta marcar un título en concreto? A ver, eu como a vos que comentabades nas charlas anteriores, empecé co cómic, non? Meu pai nos traía moitas veces cómic de Mortadelo e Filemón, de Zipizape, todos estos cómics así bastante divertidos. O primeiro libro, non o trouxen, pero o libro máis antigo que conservo é unha versión infantil do Quixote. Eu era moi neno cando leí, mo regalou a miña prima Carmiña e o gardo con moitísimo cariño. Recordo perfectamente como leín con toda a literalidade. Para min Don Quixote era simple e llanamente un señor maior que se volvera tolo e que facía tolerías, pero ni me producían gracia, máis ben producía un pouco de pena, pero non entendía realmente, entendía a literalidade do que se decía, digamos, as aventuras que pelexaba con uns rabaños que se metía con, pero pues, lógicamente non ia máis. O que sí recordo é un poema que sí que cambiou a miña forma de ver a poesía, porque na escola, con moi boa vontade, nos poñían poesía desta poesía infantil, non? Moitas de Gloria Fuertes, unha autora pola que teño unha gran predilección, pero que descubrín moito despois, porque o que nos poñían eran textos pois moi banais. E un día alguén leu este poema, que vou ler. Lamento non ser un gran lector de poesía, pero
o vou ler para compartirlo con vos, porque si recuerdo que este foi un poema que cambiou a miña maneira de ver a literatura e o mundo, non? É un texto de León Felipe e se titula Sé todos los cuentos. Supoño que moitos de vos o coñecedes. Yo no sé muchas cosas, es verdad. Digo tan solo lo que he visto. Y he visto que la cuna del hombre la mecen con cuentos. Que los gritos de angustia del hombre los ahogan con cuentos. Que el llanto del hombre lo taponan con cuentos. Que los huesos del hombre los entierran con cuentos. Y que el miedo del hombre ha inventado todos los cuentos. Yo sé muy pocas cosas, es verdad. Pero me han dormido con todos los cuentos y sé todos los cuentos. Para mí esto era un milagro. O sea, texto, aquí hai outra cosa. Non é simplemente unha cuestión sonora, rítmica, hai algo que vai moito máis alá. E este poema recuerdo como un poema que sí que marcou a miña forma de sentir e de ver a literatura. ¿Y las primeras lecturas ya conscientes que devorabas y te gustaron, del tipo que fuera? Durante a adolescencia e a xuventude estaba moi interesado pola literatura alemana, especialmente por Hermann Hesse e por Heinrich Böll, e logo chegaron os sudamericanos, especialmente Benedetti, Cortázar e tamén Manuel Antonio, que foi outro dos poetas que me impresionou nesa época. E tamén quería ler algo de Manuel Antonio, porque me parece que ás veces temos algunhas maravillas cercas e non lle damos... Tamén este é un poema que seguro que coñecedes todos, pero que convén celebrar de vez en cando, non? É o poema do Faro 1, di así: hai un faro petando nas cebras cun matinar sonámbulo, 3 lóstregos, silencio. Hai un faro, por entre noite morta fai ronseles no mar que naufragan de cote, silencio. Hai un faro e agarda polo ninguén que adivine a chamada do irremediável suragado lonxe. Hai un faro, alén. Entón, este é outro dos poemas que influíron moito na miña forma de ver a literatura e de emocionarme coa literatura. ¿Conservas algún ejemplar que sea una joya para ti? En sí mesmo, como obxecto, non. Pero hai libros que son unha xoia no sentido afectivo do que levan, non? Porque hai libros que me regalaron persoas que xa non están vivas, ou que surdiron en circunstancias moi concretas e moi interesantes, pero ninguna delas é algo que puideras vender a gran precio. No, joya. Joya en el sentido de aprecio. En el sentido de aprecio, sí, pero son bastantes libros. Non podría decir un só, sino que habría 2 dúcias de libros que para mí significan moito, non? ¿Lees los libros o los estudias? ¿Eres de los que terminan una novela como si no la hubiera tocado o subrayas, marcas, etcétera, sin que te importe? Vou empezar vou contar túas pequenas anécdotas, non? Cando eu era novo, agora é maravilloso porque é unha festa, a pesar da visión catastrófica do presente que temos. Cando un vai a unha praia é raro non atopar xente lendo. Isto é bastante frecuente. Cando eu era rapaz, que alguén fora á praia lendo era raro. Leer no autobús era raro. Non era nada frecuente. De maneira que cando eu iba á praia, que non son moi de praia, pero as veces que iba á praia levaba un libro, había sempre alguén que me preguntaba: pero ti sempre estudando? Entón, eu son un lector. Básicamente son un lector. Primeiro que nada son un lector. José Luis Garci decía unha vez nun dos seus célebres coloquios que él en realidad era un espectador de cine, porque vira moitas máis películas que lera libros e moitas máis películas das que rodara. Pois a mí me pasa igual, eu me sinto un lector. Ante todo, mira, son tan lector que hai veces que empezo a ler un libro e ni siquiera me fixo en quen é o autor nin como se titula. Non acabo nunca desa maneira, sempre acabo sabendo quen é. Pero eu o que quero é ler, é máis, recoñezo que teño unha dependencia física da lectura, necesito ler, se non leo empezo a sentirme como nervioso, como que algo que me falta, non? Por eso son fundamentalmente un lector. Claro que estudo algúns libros, lóxicamente cando teño que preparar libros para a clase, os estudo,
Cando era alumno, evidentemente tiven que estudar algúns alumnos e teño unha moi modesta aportación como investigador que evidentemente me obligou a estudar pois, a obra de Manuel Rivas ou algunhas obras de Torrente Ballester ou algunha obra pero en xeral son lector de obras. Sí, pero quería decirte también, o sea, uno lee un libro Sí. y otro, digamos, lo estudia, ¿no? Entonces, que es una forma... Na maioría dos meus libros hai algunhas anotacións, hai poucas anotacións, salvo nos que estudiei de maneira moi intensa como investigador. Isto se debe a unha cousa que, bueno, dito así parece un acto de soberbia, e de verdad que non lo digo con soberbia, máis levo anos dicindo que isto non se pode facer e que está mal feito porque logo a idade pode con un sempre, non? E é que eu durante moito tempo tiña a facilidade para decir, bueno, agora necesito unha frase deste libro, e prácticamente era capaz de encontrar de memoria a páxina onde estaba. Entón, non necesitaba anotala, porque recordaba, só anotaba algunhas cousas que por algunha razón quería revisar ou quería replantexarme ou algún material concreto que necesitaba preparar para algo concreto. Pero vas a topar anotacións en todos eles. Non unha gran cantidad de anotacións. Hai libros que están super anotados, por exemplo, este de Cunqueiro que vos ensinaba antes, que está cheo de notas porque fixen un traballo con un grupo de lectores que levaba unha amiga e entón quería levar todo anotado e, sin embargo, en outras partes deste mismo libro vas a topar menos anotacións porque, pero sí, o sea, nos libros hai anotacións. ¿Prestas libros o tienes por norma no hacerlo? Bueno, presto libros e como a todos non nos los devolven, ¿no? Pero a min hai unha cousa que me preocupa de que non me devolvan libros. Non é que non me devolvan o libro, senón que eu teño a seguridade absoluta de que moitas veces che piden un libro e logo chega á estantería da casa donde foi pedido, ali queda e non se volve a ler. A minha tristura non é prestei un libro, lle gustou moito e se quedou con el. Non, prestei un libro e se esqueceu, nin sabe que ten o libro. Non o sabe, o esqueceu por completo, porque chegou a casa e aquel libro que che pedira con tanta cobiza ou que ti lle prestaras con certo interese, queda ali e ata o fin do mundo. E a mí eso sí que me produce tristeza, non? Que os libros vayan máis ou menos rolando dun lado para outro me preocupa menos. Sé que es difícil, pero ¿de cuántos ejemplares estaríamos hablando en tu biblioteca particular? ¿Has heredado libros de alguien? Non herdei libros, pero é verdad que algúns dos libros bueno, esta é unha parte da miña biblioteca que quería compartir con vos está no corredor da miña casa. A imaxe da sensación de ser máis grande do que porque coa profundidade de campo engaña un pouco, pero bueno, como vedes aproveitei que no corredor había unhas columnas e entón era o espacio ideal, pero como vedes todas as habitacións teñen entrada hacia os libros, ¿no? Bueno, debo ter uns 3.500 libros máis ou menos, non sei exactamente na base de datos que teño, porque teño unha base de datos hai máis, pero hai que descontar deles os que prestei non devolveron e sobre todo teño guardadas un montón de guías de actos culturais, guías de tal que están tamén nesa base de datos e que claro, son pequeniñas guías que non poden figurar como libros, ¿no? Entón non é de fiar esa base de datos. Al dedicarte a la docencia, supongo que tienes el día ocupado con 1000 tareas. ¿Cuándo lees? ¿A qué hora preferentemente? ¿Y cuánto tiempo más o menos? A ver, ben, isto de que pasemos, de que os profesores non facemos nada, que teñamos o día ocupado, está ben, ¿no? Está ben. Bueno, a ver, creo que os profesores, os docentes, aquí hai moitos, dedican moitísimas horas de esforzo e de traballo aos seus alumnos, aos que teñen como centro, isto é unha evidencia. Pero tamén é verdade que moitas veces a flexibilidade do noso horario nos permite facer cousas que de outra maneira non poderíamos. Por exemplo, non ten nada que ver con isto, pero eu pude xogar ao fútbol sala durante moitos anos porque non tiña un horario de oficina. Se tivera horario de oficina, as horas que había competición de fútbol sala non podría xogar. Pero podía dedicar, ir a xogar ao partido de fútbol sala e logo pues, traballar as 8 da tarde un pouco con certa flexibilidade.
eu xa digo que teño a necesidade de ler, unha necesidade física. Por lo tanto, eu prácticamente leo en calquera momento e en calquera circunstancia, por varios motivos. Unha, porque leer forma parte do meu traballo, non é algo diferenciado do meu traballo, forma parte do meu traballo. Segundo, alguna xente me ve pola rúa e me ve lendo o xornal, merco o xornal e vou para casa ali lendo o xornal polo camiño e non teño, ou no instituto ás veces cando estou así un pouco me dedico a ler polos corredores. Alguén me dixo, no, pareces un monxe destos leo, porque claro, eu solamente teño un dogma de fe irrenunciable, e é que non me podo aburrir, e lendo non me aburro. Entonces sempre que teño oportunidade leo, porque é unha adicción, unha adicción fecunda para mí, porque me axuda para moitas cousas e bueno, hai unha frase de un libro que non me resisto a non compartir con vos, de Juliano el Apóstata, de Gore Vidal. Bueno, cito, como veredes, os libros na lingua en que os lín, claro, por eso cito os libros en castelán, aínda que o original fose inglés, porque me resulta máis cómodo recordarlos así. Decía Juliano Apóstata no libro de Gore Vidal, decía, mentras poida ler non estarei completamente desolado. E a mí me parece que eso é algo que polo menos eu sí teño vivido, que a lectura me ten salvado momentos de profunda tristura. Ti preguntabas nas outras charlas si o libro podería salvar a humanidade. Probablemente non, pero sí que pode salvar a algunhas persoas. E neste sentido, para min o libro é eso, non? É unha tábua de salvación a que me agarro e leo en calquera circunstancia. ¿Cuáles serían tus autores y tus títulos de cabecera, tus favoritos, después de tantos años de lectura? Sabes que, claro, serían moitísimos, o sea, non podería decir 5, 6 ou 10, podría decir 100, non? E son libros sobre os que volvo, sobre os que estou, bueno, por suposto Cervantes, de que falábamos antes, non? E que a fantasía esa que fai no Quixote tan maravillosa, tan delirante, tan polisémica, tan non sei, pero por exemplo Italo Calvino, As cidades invisibles, non? Cidades invisibles, que é unha outro día se falaba aquí dos microrelatos, non? Microrelatos, se dicía, non, Monterroso, sí, Monterroso fai microrelatos maravillosos, pero tamén os fai Cortázar, tamén os fai Cunqueiro e Calvino. As historias de Calvino son historias pequenísimas, non? Pero, claro, unha cidade que de repente cando un vai polo deserto cara a cidade, a cidade ten a fasquía, a forma dun barco, e cando ven un barco ten a fasquía dun camelo. Entón, como a imaginación vai transformando a visión da cidade, non? A través de estes textos pequeniños de Calvino que me parecen fascinantes, non? Ou a poesía de Valente, ou a poesía de Eugenio Andrade, ou a poesía, non sei, Primavera con unha esquina rota, que sigue sendo un libro que me sigue emocionando. Moitas das ventanas, como lle chama o propio autor de La memoria del fuego, de Eduardo Galeano, siguen sendo libros para min esenciais no aspecto emocional e no aspecto tamén técnico, porque son libros moi ben escritos. Antonio, que citaba antes, dicía unha cousa moi bonita sobre a literatura, dicía: con anacos do meu interior fago xogos malabares. A literatura é eso. Entón, hai días que está fascinado polo malabarismo e hai outros días que está fascinado polos anacos do interior. E nese sentido hai autores que xogan coas dúas realidades ou fundamentalmente cunha realidade e menos con outra. Non sei, Borges é un malabarista fundamentalmente, pero como se pode prescindir de Borges? Que a súa inventiva, a fascinación que produce esa historia del laberinto, del espejo, la enciclopedia, que é maravilloso. Por eso non podo quedarme en tres. ¿Hay algún clásico que consideres sobrevalorado? Vou facer uso del comodín del profesor. El comodín del profesor es: todos os clásicos son boísimos e están ben valorados. Vale. Logo, como imos falar logo do canon, me explayo máis sobre eso cando falemos do canon, vale? Pero confeso que algúns clásicos a mí me costaron lelos, non sei. Nuestro padre San Daniel, por exemplo, de Gabriel Miró.
Foi unha obra que leín, pois eso, porque non deixo ningunha a medias, pero me costou ler, non disfrutei con ela, por decir unha, non? E hai outros clásicos cos que non conecto, simplemente porque presentan un mundo moi diferente ao meu, non, pero, hombre, se ganaron aí ese posto, chegar aí, non? Logo cando falemos do canon... ¿Y alguna obra que te parezca muy buena y que no goce del favor de un público masivo? Vamos a ver. Aquí isto é outra cosa un pouco diferente, penso eu. Primeiro, aquí chamamos público masivo. Por exemplo, Saga Fuga de J.B., Torrente Ballester. Saramago dixo que Cervantes sentía, despois de ler esta obra, que Cervantes sentía quen se sentara á súa dereita. Ben, é unha obra maravillosa, increíble, pero é unha obra complexa. Eu creo que nunca vai a ter millóns de lectores, porque a súa propia natureza o impide. Pero é unha obra enormemente recoñecida e que ten moitos lectores. É verdade que non son un público masivo, que non pode ser un público masivo, non está escrito para un público masivo. O Ulises de Joyce. Claro, Borges, que falábamos antes de Borges, dicía yo, como todo el mundo, jamás he leído el Ulises de Joyce. Mentira. Pero no hay día, decía, pero no hay día que no vuelva sobre algunas de sus páginas. Claro, Joyce é un escritor complexo, difícil, con unhas alusións e unhas cuestións que se non coñeces é imposible recoñecer, que moitas delas obedecen as súas vivencias persoais, que se non coñeces non sabes de que rayos está mofando, non? Sabes que sí está falando, está trasladando a Odisea, está trasladando a Ulises e transforma o herói Ulises de Homero no degenerado, no alcohólico Leopold Bloom, que é un tipo totalmente degenerado e que nos está dicindo que o home moderno é un ser degenerado, mentres que o home clásico é un herói. Si, eso sabemos. E máis ou menos podemos seguir que tal illa, pois que a illa das Ereas é o prostíbulo. Pero sigue sendo moi complexo todo, non? Entón, Ulises ten un recoñecemento enorme, pero nunca terá un público enormemente masivo, non? Logo está outra cousa que é o recoñecemento intelectual. Claro, é evidente que se un edita nos grupos editoriais máis importantes, que teñen alianzas con grupos informativos, con xornais, con radios, etc., poderosos, ten moita máis posibilidade de ser recoñecido polo público e finalmente ser recoñecido pola academia. Isto non sei se debería dicirlo, pero alguén teria que preguntarse por qué os alumnos non, as obras que teñen que ler os nosos alumnos, os autores, non as obras que teñen que ler, senón os autores que teñen que estudar para a selectividade da novela española a partir de 1935 pertencen todos ao mesmo grupo editorial. Hai que preguntarse sobre eso, non? Porque noutros grupos editoriais tamén hai autores dese mesmo nivel. Eu non lles nego a categoría aos 4 elexidos, que me parecen grandes autores, pero son todos do mesmo lugar. Entón, claro, fora deses circuitos é máis difícil obter un recoñecemento intelectual. Moito máis difícil. Non imposible, pero moito máis difícil e tarda máis tempo, claro. ¿Cómo ves el panorama editorial actual? ¿Crees que se publica demasiado? A ver, eu creo que sobre isto contestou Pepe outro día moito mellor e máis informadamente do que podo falar, porque eu non coñezo o mundo editorial, non? Pero sí que recordo algo que non sei se supoño que moitos de vos leríades Apocalípticos e Integrados, a obra de Humberto Eco, e entón, claro, se preocupa, era un estudio sobre a cultura de masa, entón, claro, Superman, os cómics estos de tal, e claro, ao final Eco chegaba a unha conclusión que comparto con el, que é dicir, bueno, é mellor que a xente lea Ola, poñamos por caso, si que Ola que non lea nada, que haxe un montón de analfabetismos, e se divirte lendo así, pois mira, sería estupendo que se divirtira mellor con Borges, pero non, é dicir, entón, eu creo que, parafraseando a Eco, creo que é mellor que se publique demais que non se publique. Entón, nese sentido, pois, bueno, sí, hai moitos libros, en fin, que non deberían estar editados.
Esta pregunta creo que ya la has contestado antes, pero bueno, ¿cuánto tiempo le concedes a un libro antes de abandonar o eres de los que siempre acaba lo que empieza? Ya has contestado, sí, sí. Y luego, vamos al campo de la enseñanza. ¿Qué sería el canon? ¿Crees que es importante que exista y lo respetemos? ¿No se lee mucha fruslería en detrimento de obras mayores? Bueno, aquí hai, claro, esta sí que é unha pregunta realmente complexa e longa de explicar, porque ademais ten varios matices que require, eu penso que requiren algún comentario. Bueno, o canon, se vamos aos dicionarios, o canon é o conxunto de obras literarias que se consideran exemplares, que se consideran importantes, que se consideran fundamentais. E debe existir o canon? Existe sí ou sí, porque se faga de maneira formal ou se faga de unha maneira informal, as sociedades establecen cales son aquelas obras que consideran edificantes. Para a sociedade grega, por exemplo, a Ilíada e a Odisea eran obras edificantes. Moitas das tragedias de Sófocles e de Eurípides tamén o eran. E igual pasaba, para unha elite, que claro, que era a única que leía. E igual pasaba, si leemos, por exemplo, outro día, Pepe me recomendou un libro e quedei falar con ele, non falei con ele, pero un libro sobre a historia da lingüística en España. E claro, resulta que no século XVIII, algúns dos autores do barroco que hoxe consideramos claves, como Quevedo ou como Góngora, non se consideraban como autores para estudar na aula, se consideraban contraproducentes porque non tiñan un estilo sincero e claro que os alumnos pudieran aprender, e era inaceptable. De maneira que había un canon, e agora sigue habendo un canon. E ese canon se debe respetar? Eu creo que se debe discutir, vale? Se debe discutir. E debe ser un canon dialéctico, debe ser un canon que se vaya adaptando e que se vaya discutindo e que se vaya pulindo e que se vaya incluso cambiando en algunas cosas. Quizás o canon máis conocido e máis polémico da actualidade, e isto me dá para falar de outra historia, é este libro de Harold Bloom, El canon occidental. Esta é unha obra que suscitou enormes polémicas. É unha obra moi discutible por moitas cousas. El considera que o centro do canon é Shakespeare e todo o demais é imitación de Shakespeare ou variantes de Shakespeare. Pero bueno, máis alá deso, el recibiu moitísimas críticas por outras razóns. Recibiu críticas por incluir poucas mulleres, por non incluir ningunha persoa que non fose da literatura occidental. Entón, e iso suscitou unha polémica tremenda, non? El chamaba eso, logo volveremos sobre eso cando falemos da cancelación, da cultura da cancelación. El chamaba eso a cultura do resentimento, non? A escola do resentimento, máis precisamente. Pero máis alá de que os motivos de crítica das opinións de Harold Bloom pois, bueno, resulten discutibles, creo que se debe discutir, creo que se debe cuestionar. E, bueno, outra das críticas que lle fan a Harold Bloom é quen se cree el para establecer únicamente el por sí mesmo, por moi famoso que sea, un canon, e que os demais tengamos que aceptar su canon, non? O canon é unha cousa que se debe establecer socialmente e non individualmente. Pero, bueno, estas son historias. O que sí digo é, o canon existe porque todas as sociedades establecen de maneira directa ou indirecta un criterio sobre que obras son as canónicas, son as exemplares, son as boas, pero ese canon debe ser sempre discutido, ao mellor por outras razóns, non? Ben, sobre se se lee ou non moitas fruslerías. Bueno, esta é unha discusión que nós temos sempre, todos os anos, no noso departamento, no Departamento de Lingua Castelá do Instituto de Rodeira, que, en fin, está formado por un grupo de persoas extraordinarias, as que eu aprecio moito e das que eu aprendo moito. Entre outras cousas, aprendo moito porque non sempre compartimos os nosos puntos de vista, discrepamos, e esta é unha das discrepancias máis grandes que temos. Hai persoas que consideran que para conseguir lectores é necesario partir de un nivel baixo, partir de un nivel que sea máis sinxelo, máis dixerible, e logo ir de aí medrando, ir aficionando os rapaces que de outra maneira non se acercarían á lectura, e logo irlos achegando ás obras máis complexas.
Hai outros que opinan que non, que en realidade o que temos é que ensinar as grandes obras, e hai obras que son, por exemplo, el Lazarillo, poñamos por caso, son obras de sinxela lectura, que se queremos podemos adaptar, buscar unha edición adaptada da linguaxe, pero non do contido, que son claramente lesibles, que se poden ler, por exemplo, os contos de Don Juan Manuel fácilmente, que son textos sinxelos sin ningún problema. E entón temos a discusión acerca do que Muñoz Molina definiu como literatura papilla, non? Lle damos literatura papilla, non le damos literatura papilla. Bueno, e isto non ten solución, o sea, non ten... Me parece que as túas posturas están perfectamente justificadas, son perfectamente coherentes, son perfectamente respetables, eu non son capaz de dar unha resposta definitiva sobre eso, de acordo? En fin, isto é o que penso, é complicado. En todo caso, volvo a Eco, é mellor que lean eso que non lean nada. Agora, se o objetivo final é que lean eso, e ese último estadio, estamos fracasando. Porque nós podemos aceptar eso como un paso, nunca como un fin. E, desgraciadamente, moitos dos nosos alumnos rematan a educación secundaria obrigatoria lendo só literatura papilla. E isto sí que me parece unha pobreza, me parece que fracasamos en algo se eso ocurre. De acordo? Tamén é verdade que, por exemplo, nós ofrecemos libros de lectura obligatoria e libros de lectura voluntaria, que cualificamos tamén como parte da avaliación. E dentro dos libros de literatura voluntaria temos distintos niveis, é dicir, os alumnos poden elexir textos máis complexos, máis delicadamente literarios, máis profundos ou outros. Entón, pues, bueno, en fin. ¿Cuál es la dificultad mayor que encuentras hoy para seducir a los alumnos hacia la lectura? ¿Notas cambios con respecto a décadas anteriores? Bueno, vou manipular unha escena dunha película, vale? Xa, os que vistes a película sabedes que non é exactamente como eu a conto, pero me sirve para explicar isto. É unha película dos Monty Python, creo que é el sentido da vida, e entón chega un profesor é un tipo guapo, ben plantado, e entón dille aos alumnos: mirade, hoxe vamos a dar clase de educación sexual, e para que isto non sexa moi aburrido, o que dixenlle a miña muller que viñera. E entra a muller, unha muller tamén guapísima, exuberante, hermosísima, e tal, e entón se corta a imaxe e se ve aos alumnos. No? É dicir, o que viñan a decir estes cómicos xa nos anos 70 é que ás veces poñas o que poñas, vaya. Pero bueno, outro día un compañeiro do meu instituto tamén, un profesor moi inteligente e con un sentido de humor extraordinario, me dicía, ele é da área de informática, no? O cal tería máis facilidade para arreglar estes asuntos que me decía: os alumnos me criticaron outro día porque lles mandei un tutorial e o tutorial querían que lles pusera, dixeronme, pero por que non lle puseches unhas imaxes do Simpson que había por ali que era máis entendido e unha banda sonora, pero non, nos pos ali e apareces ti explicándonos como utilizar a aplicación esa, o que fora, o programa, non? Esa digamos, esa idea. Sin embargo, ás veces sucede que intentas facer cousas que sean un pouquiño máis sofisticadas. Por exemplo, isto é un exercicio que montei unha vez sobre o tema do amor constante máis allá da muerte, co soneto famoso de Quevedo, un texto de Antonieta Bucchi e un fragmento dunha película de John Ford, onde o italiano vai falar del río Guaguas, meciéndome en el porche de casa. Bueno, está falando coa súa esposa, ¿no? O cal incide nese tema de, bueno, pois a algúns alumnos les gustou e a outros les pareceu que menuda chorrada que había esa ali preguntándome, ¿no? Todo. Bueno, pero que diferencias pode haber, deixando claro que ás veces hai unha especie de tópico sobre os alumnos, logo falarei desto porque me interesa moito falar desto, pero que diferencia hai hoxe respecto de hai tempo? Quero poñer un texto, se me permitides, porque, claro, cando nós éramos novos se decía, as familias agora non falan,
As familias se sentan a ver a televisión e ninguén fala con ninguén. E agora se di, as familias nin ven a televisión xuntas, cada un colle o seu teléfono e anda polo a súa, non? Entón, eu quería lervos, son 3 versos, no, pero é que isto me parece maravilloso. É de T.S. Eliot, dice: ¿dónde está la vida que hemos perdido viviendo? ¿Dónde está la sabiduría que hemos perdido en conocimiento? ¿Dónde está el conocimiento que hemos perdido en información? ¿Dónde está la vida que hemos perdido viviendo? ¿Dónde está la sabiduría que hemos perdido en conocimientos? ¿Dónde están los conocimientos que hemos perdido en información? Claro, esto o decía Eliot no ano 26, me parece que escribiu esa obra, pero realmente, ¿dónde está a sabiduría agora? ¿Dónde está? ¿Onde está o coñecemento? Porque ás veces hai xente que se empeña en decir que aquí están os coñecementos, que aquí están a información. Non é verdade, aquí hai datos concretos. Se eu agora non me acordo en que ano escribiu Eliot ese texto, vou aquí e o teño de maneira inmediata. Pero se non teño coñecemento de que existiu un señor chamado Eliot, se non sei nada de nada, non podo buscar, porque donde non se pode buscar. Aquí podo ter datos, pero non podo ter nin siquiera información, porque a información necesita outros procesamentos moito maiores, non? O outro día, por unha cuestión explicando a Cervantes, me dou por explicar as consecuencias políticas que tivera a batalla de Lepanto, consecuencias políticas, militares, etc. Porque, claro, hai unhas consecuencias principais, e entón empecé a explicar que o Imperio Otomano chegaba hasta a altura de Hungría, polo norte, e que estaban a entrada de Venecia, e que entón, claro, se producía un problema con... Pero claro, non sabía nin onde estaba Hungría, nin onde estaba Venecia, nin onde estaba nada, entón, claro, aqueles les pareceu como se les dixera... Incluso, o que máis me conmoveu desto, o que máis me fixo pensar foi outra cousa, lles dixen, bueno, pero de todas maneiras, os conflictos que se querían solucionar, había un conflicto político de un intento de tomar Venecia. Claro, se se toma Venecia, que é o porto máis importante desa zona, as consecuencias políticas e económicas serían moi grandes, pero claro, había outra que era intentar parar a piratería no Mediterráneo, e iso foi un fracaso absoluto. Por qué? Porque Cervantes pouco despois é secuestrado no Mediterráneo polos piratas, e moi pouco despois da batalla de Lepanto, en 1617, Cangas é asolada por piratas berberiscos, o sea que, bueno, pois a eles non lles pareceu que aquelo de que uns señores que viñeran de ali do Mediterráneo, que eles se chamaban turcos, que viñeran do leste do Mediterráneo e chegaran hasta aquí, parecía nada sorprendente. Pero bueno, en todo caso, esa é unha diferencia importante, non? A diferencia do teléfono, que fai unha cousa moi importante, e é que as mensaxes sexan moi breves e moi rápidas. Unha alumna me dixo hai uns días que, por Dios, quen escribe mensaxes de texto? Quen escribe correos electrónicos? Eso é moi anticuado. Correos electrónicos moi anticuado, me decían. Bueno, entón, isto é... Como seducir os alumnos? Bueno, hai persoas que teñen un carisma e unha simpatía que lles permite seducir porque seducen na vida, porque son así, porque teñen esas virtudes, teñen esas capacidades. Outras, pois, persoas temos que buscar outros recursos. Algúns recursos poden ser, pois eso, recursos didácticos máis o día, con utilización de soporte informático, pois máis creativos, etc. Pero eu creo que hai unha cousa que debemos ter en conta sempre, e é, debemos intentar dar cada día a clase que a nós nos gustaría recibir. Se non somos capaces de cada día intentar dar a clase que quereríamos recibir, é moito máis probable que seamos capaces de seducir que se damos unha clase pois rutinaria, habitual, sin ningún tipo de iniciativa. Recoñezo que aínda intentando todos os días non sempre consigues. ¿Usas libro electrónico de vez en cuando o no tienes? Sí, teño un libro electrónico, e máis vou contar a historia do libro electrónico, porque isto é un regalo dos meus compañeiros. Como xa dixo José Ramón, e sabedes a maioría de vos, unha das miñas
das miñas aficións e o xadrez. Entón, durante un tempo, lles dei clase aos meus compañeiros de instituto, de clases de xadrez, e entón decidiron, como eran unhas clases que facíamos así, por amistad, regalarme un libro electrónico. Dixeron, como lle gusta ler e é bastante reacio a isto da informática, vamos a regalar. Co cal podemos facer un regalo bo porque lee e un regalo de tomarlle o pelo porque é un pouco reticente. Tal foi o asunto que me acabaron chamando persoas de outro centro dicíndome que xa claudicaches. O sea, a broma aquela foi grave. Pero sí, a verdade é que leo o libro electrónico, o emprego ás veces, pero sigo preferindo o libro en papel. Agora, é unha ferramenta que eu non desdeño para nada e que agradezo moitísimo que me tiveran regalado. En ti se da una simbiosis entre literatura y cine, como se atestigua en tu tesis doctoral Manuel Rivas de Ocine. Se afirma a veces con precipitación, que la obra literaria supera siempre a la versión cinematográfica. Sin embargo, hay ejemplos que demuestran lo contrario. Incluso a veces la novela y la película están a la misma altura. ¿Podrías poner algún ejemplo de estos casos? Non sei se algún de vos estivo cando me invitaron a presentar, a facer unha charla inaugural do FIC de Bueu hai uns anos, pero isto xa o preguntei ese día, así que os que estivestes, por favor, guardademo secreto, vale? A ver, seguro que isto sabedes bastantes de vos, así que non teñades medo nin pudor a participar. De onde é a frase, cito en castelán porque a miña referencia é en castelán, es del material con que se forjan los sueños. Nadie sabe de onde procede eso. El halcón maltés, moi ben. Quen dixo el halcón maltés? Pois sabes tanto como Google. Si ti buscas en Google de onde es del material con que procede, que se forjan los sueños, e aparece el halcón maltés, el halcón maltés, el halcón maltés, el halcón maltés, en todas partes. Para que pensades... ¿De qué es? Es del material con que se forjan los sueños. Vale. Bueno, pero a cuestión é que a frase é de Shakespeare. É da Tempestade. Entón, a historia é... La novela es mejor, pero la película se comió a Shakespeare, que si está aquí Harold Bloom se levanta y dice, ¿no? A Shakespeare. En Google non aparece Shakespeare. Bueno, si buscades, porque hai moitas páxinas, entón, si buscades nas últimas páxinas, aparece por aí algo referido a Shakespeare. Pero fixademos que esta frase non aparece na novela de Raymond Chandler, na novela original. Non aparece... non aparece no guión da película. Isto foi unha improvisación de Humphrey Bogart na película e, según me pedín aos meus compañeiros de inglés que, por favor, Sí, la película de George Houston, pero en el guión de George Houston no está. E Bogart farfulla de tal maneira que lle pedín, por favor, aos meus compañeiros de inglés que me transliterasen exactamente o que decía Bogart para non ter problema, e me dixeron que non se lle entende porque farfulla. Foi unha das moitas improvisacións de Humphrey Bogart que lle pareceu ben ao director porque mira, que ben queda isto aquí metida, pero Bogart se acaba de comer a Shakespeare, pero a novela é mejor, ¿no? Eu truxen aquí a 3 películas, fragmentos pequeniños, de un director polo que eu teño unha enorme devoción, e os que me conocen o saben perfectamente, que é John Ford. A primeira que truxen é este fragmento de la súa. Recuerdos desde Nueva York. Hola, querida. Willie. John condenado a 7 años. Recuerdo de la exposición de Luisiana.
da Ira, a novela de John Steinbeck, fixose unha votación sobre cales eran as mellores novelas do século XX cando rematou o século XX, e se fixo entre escritores de renome, premios Nobel, críticos literarios, profesores universitarios, e a mellor novela escrita en inglés do século XX foi votada mayoritariamente o Ulises de James Joyce, e a segunda novela máis votada foi a novela de Steinbeck, As uvas da ira, que a que nos estamos referindo. Para min, As uvas da ira é unha novela maravillosa. Ten un final que non podo revelar por razóns obvias para os que non o leron, pero que é estremecedor e maravilloso. É unha das obras máis grandes que eu leí nunca. Para, se alguno non o leu, que pense que Steinbeck está facendo unha crítica feroz das moitas falcatruadas do capitalismo contra os intentos das medidas do goberno de Roosevelt por paliar o crack do 29 e as consecuencias posteriores, pois sigue o esquema do libro do Éxodo e vai seguindo, e entón California, que é o lugar hacia onde van estes señores que salen de Oklahoma, a terra prometida, a terra que emana leite e mel, en fin. Bueno, a película de John Ford foi Óscar a mellor película do ano. Sabedes, os que os gusta o cine, que John Ford ganou 4 Óscars, ninguna polas súas películas do oeste, cousa curiosa, e unha delas foi por Las uvas de la ira, e unha película, en comparación coa novela, na miña opinión, que son moi fordiano, pero na miña opinión unha película menor comparado coa novela. Pero esta escena está entre o mellor de John Ford. Eu creo que deberíamos deixar de un lado a competencia entre a película e a novela e centrarnos en disfrutar da novela e da película. Vale? Tiña, pero iso que vamos moi mal de tempo, tiña máis imaxes. A Diligencia, outra película de John Ford, está basada, de unha película que se chama Viaje a Lockwood, unha noveliña do oeste, pero que a súa vez está basada, e fora ademais o cita na súa conversación con Bogdanovich, está basada nun conto de Maupassant, Bola de Sebo. Bola de Sebo é un dos mellores relatos da época realista francesa, o que é moito dicir, porque, claro, estamos falando de Stendhal, de Flaubert, de Balzac, de Solá, e Maupassant fai aí un texto maravilloso, impresionante. Bueno, pois, basado nese texto, John Ford fai A Diligencia, que é outra película extraordinaria e que pode estar perfectamente ao nivel da novela, do relato no que se basa. En cambio, a gran obra de John Ford, Centauros do Deserto, na versión española e galega, de Sitges, está basado nunha noveliña de Alain Lemagne. E creo que Alain Lemagne, creo que só lo coñecen as persoas que estudaron o filme de John Ford. Os que non estudaron o filme de John Ford non coñecen esa novela. Esa novela é unha novela menor, unha novela do oeste, que só convierte nunha obra maestra John Ford porque é capaz de facer isto. E isto sí que non existe. É unha das escenas máis conmovedoras da historia do cine e realmente neste minuto apenas de cine que vimos está condensada a odisea e o fracaso de Ulises, que non é capaz, non pode ter fogar, non? E os que vichedes a película sabedes o célebre comezo e o célebre final. O final é así porque o Ulises non pode ter fogar. Non é posible ese fogar para él, e, por lo tanto, é unha visión pesimista da Odisea Homérica contada, pero a novela nadie coñece, e é evidente que esa película é inmellorable, o sea, en fin, bueno, inmellorable, todo inmellorable. Vale, ben.
Aquí te voy a pedir que nos hables del tiempo que consideres oportuno. ¿Qué está pasando con la llamada cultura de la cancelación? Entramos de lleno en la censura y lo que todavía es peor, el autocensura. Vale, bueno, primeiro, a cultura da cancelación non é algo moderno, é algo que existiu sempre. Os romanos tiñan unha figura que era damnatio memoria. Cando unha persoa cometía unha tropelía grande, o que eles consideraban unha tropelía, o borraban de todos os lugares onde aparecía. Entón, eles tiñan, por exemplo, unha forma de facer historia que eles tiñan eran os annales. Os annales anotaban os acontecementos máis importantes de cada ano. Bueno, se había un señor que fixera unha gran heroicidade, pero logo fixera unha falcatrurada, o tachaban e o eliminaban. Quedaba eliminado. Bueno, a Inquisición queimou libros, o nazismo queimou libros, as purgas de Stalin queimaron libros. É dicir, a historia de eliminar o que se producía é unha tendencia dende sempre, non? Outro asunto é que o poder sempre vai a querer domesticar os alternativos. E non só na literatura culta. Gabriel, que anda por aí, que coñece tamén, igual que a min, a Gerard Bret, seguramente coñece tamén este artigo que a mí me fascinou cando leí por primeira vez hai moitos anos. É un artigo feito por un hispanista francés que se titula La domesticación del carnaval en La Coruña de fines del siglo XIX. Que pinta la domesticación? Por que domesticaba? Bueno, porque o antroido era unha forma crítica, feroz contra o poder caciquil, contra o poder local, e había que acabar con él. Os métodos? Pois os primeiros métodos foron leña. Utilizar a violencia de todo tipo para amedrentar os disidentes. Como eso non deu resultado, decidiron outro sistema que lles dou moito máis resultado, que foi crear antroidos alternativos nas sociedades recreativas da xente pudiente. Entón os outros empezaron a dicir, eso que fan este sí que é o bo, non como o noso que é así ferralleiro. E con eso conseguiron aplacar unha crítica feroz que recibían. Por tanto, isto é un universal, non? Isto da cultura da cancelación. Orwell escribiu un famoso artigo sobre Dalí, que tiña aí recollido, pero tampouco vou a ler. E, claro, el falaba moitísimo desto, a confusión entre a obra e o autor. E ele dicía, bueno, recoñecer, que un señor sexa un malvado non implica que non recoñezamos a validez da súa obra. Pero dicía tamén, que un señor sexa un xenio non implica que teñamos que pasar por diante de todas as súas falcatruadas. Entón, iba ao recoñecemento da obra e iba ao recoñecemento, e iba a censura, se é que é necesaria, dos comportamentos que sean inmorais. Pero o problema da cultura da cancelación creo que o resume moi ben unha alumna que me dixo o ano pasado, Cervantes está sobrevalorado. Para empezar, Cervantes debería pedir perdón. É curioso, porque, claro, é curioso que persoas que manifestan un sentimento completamente materialista e non trascendente lle pidan un morto que se arrepita de cosas que fixo. Pero dice, debería reconocer que era un privilegiado porque era blanco e era hombre. Claro, ellos dicen que en Argel esto de ser blanco e hombre non era mucha ventaja. En outros lugares, e na maioría das circunstancias, sí é unha ventaxa, é evidente. Pero realmente, nas circunstancias concretas de Cervantes, en Argel, ventaxa non foron ninguna. E que había que ver as persoas no seu mundo, e no seu momento, e nas súas circunstancias, e que, en fin, pero, claro, Cervantes non existía, non porque escribise mal, non porque o Quijote lle resultase difícil, complexo e pouco estimulante para ler, sino porque era home branco e entón, con esas dúas premisas, non había ningún interés por ler nada referido a esta persoa. Claro, este é o problema. Este é o problema. Si, por exemplo, Cervantes fose un delincuente e censurásemos a súa actitude de delincuente, me parecería ben. E me parecería ben incluso que alguén dixera, bueno, mira, a pesar de que lle reconozco que o tipo escribe ben, que pinta ben, mira, eu non lle vou a dar ningún negocio a este señor porque me parece que a súa actitude personal non vai, entón non o compro, vale. Pero intentar cambiar
a unhas persoas que non puderon imaginar outro mundo. Aristóteles nunca se cuestionou, e era Aristóteles, nunca se cuestionou a existencia da esclavitude, porque para ele era algo normal. Claro que é penoso que Aristóteles non fose capaz de superar o seu tempo, pero era fillo do seu tempo, non podía inventarse outra cosa. E este é o problema que temos coa cultura da cancelación. E tamén con outra cousa, que estamos etiquetando demasiado. Cando decimos, non, eu este non o leo porque pensa distinto. Outra cosa é que sea un delincuente. Pero que pensa distinto? Pois que empobrecimiento, non? O sea, vamos a leerlo. Non, podo non estar de acordo con él, pero se o leemos tal vez atope algo. Sobre a responsabilidade dos centros educativos. A ver, cada vez que hai un problema social, decimos, no, isto tens que dar na escola. Se hai problemas de educación vial, temos que dar na escola. Se hai problemas de educación sexual, temos que dar na escola. Se hai problemas, todo na escola. E eu creo que a escola debe dar respostas a eso, pero non sei se pode dar ya todo eso, porque claro, é complicado. Pero o que sí constato, e aquí hai moitos compañeros de profesión que poden dicir o contrario, se é que non están de acordo, que nunca houbo máis clases, por exemplo, de educación sexual que agora. O sea, se explica nas clases de ciencias, funciona como a igualdade funciona como un elemento transversal, veñen técnicos de fora, de programas da Xunta de Galicia, de programas dos concellos, van e educan, e ao final ves que os nosos alumnos siguen creendo as mesmas barbaridades que nos creíamos nós con nula información. É así de triste porque a escola ten moita menos influencia que as teleseries, ten moita menos influencia que os influencers, ten menos influencia que YouTube. O sea, isto é así. Entón a escola, eu como educador me coloco todos os días na obriga de seguir defendendo estes principios, pero tamén sei que as posibilidades que eu teño de chegar son limitadas, entre outras cousas porque eles nos ven un pouco como os curas, non? Claro, que me vai dicir o cura? Que me porte ben. Entón o profesor que me vai dicir? Que me porte ben. Eso forma parte do seu negocio, non é nada. Entón que me vai dicir? Non espera outra cousa, non? As fatuas das que ti falabas son un auténtico sinsentido. O sea, e hai moito de tolemia, sí. Isto de decir que Cervantes tiña que pedir perdón, pues, sí, non ten. De todas formas, esto de la cultura de la cancelación creo que ha cambiado de signo, porque todos tenemos claro que, bueno, pues la dictadura, no sé qué, no sé cuántos, ¿no? La censura, aquí y allá. Pero ahora ha cambiado de signo. A mí me parece, vamos, yo no puedo creer, por ejemplo, una noticia que se queman 5.000 libros en las escuelas de Canadá de Asterix, Tintín, Lucky Luke. Sí, sí. Eliminar palabras de las obras de Roald Dahl y las letras de las canciones. El otro día incluso escuché una entrevista a David Summers, el de Los Hombres G, que figúrate qué letras de las canciones puede tener, que no iba a cambiar ni una coma de sus canciones. Entonces, yo creo que esta cultura de la cancelación que tenemos ahora se acepta casi mucho más fácilmente, o sea, no se tiene en cuenta que es exactamente eso. Y es ir en contra el que va en contra de lo que es la opinión predominante, los grupos de presión existen igual, lo que pasa que están mejor presentados. Sí. Non o vou poñer, pero ao principio vistes que estábamos facendo as probas e vichedes a escena famosa de Con falta ser loco de Martin, sí, pero Billy Wilder se salta a censura en este momento, pero é curioso. O senador McCarthy era un individuo de ideas moi reaccionarias, pero hoxe esa escena sería censurada por persoas de posicións políticas diametralmente opostas. E claro, isto sigue sendo un sinsentido, non? Isto non implica que nós non intentemos ser o máis respetuosos posibles no noso trato cotidiano. Son dúas cousas diferentes. No sé, sí. Nos quedan 3 o 4 preguntas. Como ti queiras, sí. Bueno, sí. ¿Qué piensas de esa literatura fabricada por encargo, políticamente obediente, que trata de pintar un mundo aleccionador contra el racismo, el sexismo, la xenofobia, etc.? ¿Se puede escribir buena literatura con las manos atadas? ¿No está el mundo editorial reventado de oportunismo? Bueno, es que isto tamén nos levaría
moi longe. Ah, sí. Primeiro, literatura obediente. Empecemos. A Ilíada. A Ilíada é unha literatura totalmente obediente. O amigo Homero, o xenio Homero, nos conta unha historia sobre unha historia totalmente falsa sobre a guerra de Troia. A guerra de Troia se debeu a motivos de tipo económico e os gregos non querían pagar a peaxe por pasar por ali por Troia para seguir facendo as súas vendas no Mar Negro e decidiron eliminar aqueles que lles impedían navegar e sacar máis beneficios. E Homero se inventa unha historia romántica ali na Ilíada que... A Eneida. A Eneida é o Virgilio está justificando que César Augusto, Octavio Augusto, sexa o emperador romano. E se inventa que a familia Xulia, da que procede él, é a familia fundadora de Roma e, polo tanto, como él detenta o valor supremo de Roma, porque a súa familia é Roma por excelencia, entón ten que ser emperador. Existen desde sempre, non? En fin, nas dictaduras, imaginemos, por exemplo, os poemas de Pemán glorificando a Franco, o cine de Einstein ou de Leni Riefenstahl, en fin, teñen unha gran categoría artística, pero que son obedientes, non? Sobre o racismo e a xenofobia, claro, a mí non me impide nada que un señor faga literatura antirracista. Pensa, por exemplo, o paradóxico que se dá agora, matar un rei señor. Non pode haber unha obra máis antirracista e, curiosamente, agora está sufrindo eso de la cultura da cancelación. Resulta que se quere prohibir como lectura ou se quere cambiar as palabras. Porque, claro, utiliza expresións claramente racistas porque está reflexando un mundo racista precisamente para criticalo. E, sin embargo, se quere eliminar de esta historia, non? Se pode facer isto, se pode escribir coas mans atadas, sí. O que pasa que eso eu creo que debe ter un coste persoal importante. Eu que tiña aquí unha imaxe que tampouco vou poñer de abajo el telón, é un ventríloco que fai chistes pro-macartistas, pero ele é o contrario. Entón chega un momento en que non pode sobrevivir a eso e é un ventríloco e entonces ten unha intervención co boneco donde dá a entender a súa verdadeira ideoloxía e claro, a partir dese momento non pode seguir nunca máis, porque sobre a linguaxe políticamente correcta, primeiro, estos son opinións miñas que tampouco teñen por que ser compartidas. Creo que debemos empregar unha linguaxe o máis respetuosa posible, pero é inaceptable calquera tipo de censura e o escritor debe ser honesto consigo mesmo. Creo que estas son as tres cuestións. Sobre o oportunismo, bueno, hai moita literatura oportunista, pero tamén hai literatura que se atreve a loitar contra o discurso mayoritario e ten éxito. O sea que isto non... A veces el racista es digamos, el personaje. Claro, que é o que pasa que... Claro, que é o que pasa... La gente confunde. Sí. O propio John Ford decía isto, decía, eu non son racista, eu fago un cine que se ambienta nunha época en que o racismo era unha realidade. Entón, Centauros del Desierto, unha das grandes virtudes de Centauros del Desierto que o heroe, o protagonista, Itaneguas, é un tipo demencial, o sea, un antiheroe, un racista absoluto, un cretino, un ladrón, un pendenciero, o sea, entón, el non justifica a ese heroe, simplemente explica a súa tragedia e a súa vida, non ten nada que ver, etcétera, hai moitísimos elementos, non? Pero, en fin, isto... Vamos, sí. ¿Cómo te enfrentas cada año al sistema? ¿Eres de la resistencia o no te parece que el panorama sea tan desolador? A ver, o panorama presenta moitas dificultades, non? Fundamentalmente porque vivimos unha época chea de burocracias, de cambios normativos. Os cambios normativos son absolutamente delirantes, non? Eu iba a leer aquí un texto del Grillo Maestro de Monterroso, porque, por poñer un exemplo que se pode entender moi ben, al 11, cando falábamos da 11, decíamos reválida, non sei, e decías, que é a volta atrás. É como o conto de Monterroso, onde o director da Escola de Grillos estaba moi contento. E por que estaba contento? Porque se explicaban as mesmas cousas cando era alumno. Claro, e o Grillo era moi bello, entón, se era moi bello, pasaron tanto tempo e te parece ben que se explican as mesmas cousas, que non haxa cambios, que non haxa evolución. Isto é tremendo. Agora ben, a ver, eu son unha persoa enormemente afortunada.
É verdade que este ano estou tendo algunhas dificultades con algúns alumnos moi protestóns, pero algúns dos meus mellores amigos, e algún está aquí, son antigos alumnos. Eu lles debo moitísimo, moitísimo. Non só porque aprendí moito deles, non só porque me deron moitas palabras de ánimo, non só porque me proporcionaron unha amizade que realmente das cousas máis valiosas que eu teño, sino porque, desde logo, a miña vida é menos absurda gracias a eles. Entón, claro, eu non podo odiar esta realidade, porque se odio esta realidade estaría mentindo sobre a miña propia vida e sobre a miña propia existencia. Que hai momentos difíciles, sí, que, bueno, este ano un alumno me insultou gravemente na clase. En fin, hai momentos moi malos, que hai veces que te pelexas coa administración e é insufrible, que hai veces que, por exemplo, poño un exemplo do papelexo para que vexades o que. Cando eu presentei a miña tese é un pouco peñazo, porque ten 770 páxinas, pero o normal naquele momento en humanidades eran 200, 300 páxinas de tamaño que se chegan. Bueno, a programación do Departamento de Lingua Castelá do noso instituto naquela época tiña 550 páxinas. É dicir, era case o dobre que moitas teses de doutorado. E non tiña ningún sentido, porque eran todas cuestións normativas de non sei que, como se llama, la rúbrica, el non sei que, e non significa nada. Non significa nada. Ademais, se copian de vez en cando algunhas cousas e tira para diante. Entón, todo eso desanima moitísimo. Pero hai unha realidade máis poderosa que esa, que é precisamente que sempre hai algúns alumnos que van máis alá, que ven máis alá, e esa é a grandeza deste traballo, non? ¿Notas deficiencias importantes en la comprensión lectora, tal y como se está denunciando? Si es así, ¿a qué crees que se debe? Bueno, o primeiro, e isto sí que non me perdoades, porque teño que facer aquí unha pequena lectura, porque necesito ler ese texto porque me parece moi simple. Nestes momentos hai unha pelexa moi grande que é... Moitas veces as persoas somos absurdas porque nos empeñamos en decir unha cousa ou outra, e non esta cousa e a outra. Entón hai unha pelexa absurda, completamente absurda, entre as capacidades e os coñecementos, como se as capacidades e os coñecementos fosen contradictorios. E vou ler aquí un texto de Gregorio Luri, que é un pedagogo famoso, catalán, que di así: difícilmente mejoraremos nuestros niveles de comprensión lectora si seguimos pensando que la lectura es un mero procedimiento, una destreza que se adquiere de una vez por todas, como andar en bici. La comprensión lectora exige conocimientos. Así, cuantas más cosas sabemos, mejor leemos. Si queremos que nuestros alumnos mejoren su comprensión lectora, debemos ampliar su vocabulario en todas las áreas, no solo en la clase de lengua, lo cual exige la convicción de que los conocimientos son importantes. Y no sé si al conceder mucha más importancia a los procedimientos que a los contenidos, y el programa de formación de los maestros no hemos lanzado al niño con el agua del baño. Bueno, esto que era unha cuestión teórica, resulta que na primeira avaliación lles puxen os meus alumnos de segundo bacharelato do bacharelato biotecnolóxico, lles puxen como texto de comentario un texto sobre o cambio climático. E cando cheguei a clase, é verdad que un grupo moi protestan por todo, pero dixeron: es que nosotros, ¿qué vamos a decir de esto? Hombre, algo saberedes de esto. No, es que no sabemos nada, entonces no sabemos nada que decir. Claro, si non teño coñecementos de nada, yo no puedo hacer uso del móvil este allí en el examen. Necesito saber algo para poder opinar, para poder expresar esa opinión, si non, non fago nada. Outro problema é a parquedade do vocabulario. Na versión cinematográfica, non na novela, na versión cinematográfica de 1974, de Milos Forman, na versión cinematográfica, na novela é máis complexo todo isto, pero na novela hai un personaxe que me parece moi luminoso para isto. É un vendedor de diccionarios, e entonces vai polas ruas dicindo: último grito, un diccionario de 25 palabras. Claro, nun diccionario de 25 palabras non cabe nada. ¿No? A palabra justicia non cabe, a palabra verdade non cabe, ¿no? A palabra amizade non cabe. Entón, isto é o problema, ¿no? Se limitamos entón,
Que debemos facer? Primeiro, educar dende a sensibilidade. Hai que educar dende a sensibilidade, dende a emoción, senón non pode ser. Hai que valorar as palabras, porque as palabras xa non nos provocan asombro, Hai que educar cultivando a imaginación e o tempo, algo que ás veces non se defende suficientemente en España, o rigor científico. Aquí en España, con isto de que inventen ellos, non. O rigor científico é importantísimo. É esencial. Unamuno, que precisamente nesto coxeaba, dixo algo que me parece que como esta idea sí que me parece moi interesante. Dice, hai que hacer pensar al sentimiento e sentir al pensamiento. Es decir, non podemos deixar de lado a faceta racional e a emocional. Deben ir conxuntas, deben ir unidas. De maneira que, si cando falamos de un texto literario simplemente anotamos unha serie de características e non transmitimos a emoción que nos provoca, creo que nos estamos equivocando. E si cando falamos de como resolver un límite en matemáticas non falamos do concepto de límite, do maravilloso que é eso de que algo tenda un sitio e todo o que hai detrás, se non lles falamos aos alumnos do maravilloso que é que alguén poida imaginarse que hai unha cifra chamada cero, pois ao mellor pasa algo, pero esa emoción ten que ser transmitida. E creo que isto, non sei, con isto si contestei a tua pregunta, pero... Bueno, me quedan 2 preguntas, pero voy a acabar ya con la última. Bien. Si pudieras volver atrás, ¿tirarías la toalla y te dedicarías a otra cosa o ha sido la tuya una auténtica vocación sin lisuras? Yo diría que sí, pero no. Bueno, eu a primeira opción miña era a investigación, ¿no? Logo fixen pequenas cousas de investigación, non tal, pero o ensino sempre me gustou, verdade? Isto é unha cuestión. E de novo, eu volvo a dicir, probablemente hai moi poucas cousas na miña vida que sexan reseñables, interesantes, pero hai 3 cousas, e con isto me gustaría acabar, que son probablemente a miña maior riqueza, non por este orden, pero os vou dicir neste orden. Primeiro, os amigos, entre que conto a moitos de vós, afortunadamente, que me enriquecen constantemente. Os alumnos, algúns dos meus exalumnos son amigos meus nestes momentos, e todos xa teñen outra categoría, pero os alumnos me enriquecen, son un reto constante, a pesar de que moitas veces sei que algúns dos meus compañeros que comparten comigo moitos momentos de desesperación, cando lles conto isto, agora estarán dicindo, bueno, pero se contáramos aquí todo o que te queixas, igual non quedabas ben, é verdade. E os libros que me salvan desa desolación da que falaba Gori Vidal. E, non sei, con isto, pois, creo que xa compartín unha cousa con vos. Si queréis hacer... Si queréis hacer alguna pregunta o si no ya rematamos definitivamente. Pues hemos llegado al final. C'est fini, que dicen los franceses. Espero que os haya gustado y que hayáis disfrutado de este ciclo. Quiero expresar mis felicitaciones a los 4 invitados por su dedicación y su saber estar. Salvador Rodríguez Pastoriza, María Inés López Volpe, José Vangueses García y Salvador Castro Otero. Gracias también a todos vosotros por vuestra presencia y hasta la próxima. Bueno, vale. Que venga, Dile que venga. Félix, vente aquí para traer aquí a Salva, que sois coetanas casi. Pero ahora contarán tamén dos adreses, das cousas. ¿Qué tal? Muchas gracias. Bueno, esto es... Merecido. La verdad es que después do agasallo del arroz é o mínimo, ¿no? que podríamos hacer. Muy bien, muy bonito. Muchas gracias.
gracias. Para que nos